Hola, Bacalores. Estamos muy desconectados últimamente de redes, sentimos un montón porque todo esto que estamos haciendo es gracias a vos. Pero tenemos muchísimo trabajo, estamos divididos en dos terreos, estamos yendo por toda Galicia todo el tiempo recogiendo cosas que nos dades. Aquí estades vendo unha das casetas que estamos preparando para os animais bacalouros. Con estas fiestras que nos regalou Rebeca de Difusión Felina, que xusto, pois, cando as pedimos, estaban cambiando as da súa casa. Trouxemos un montón de fiestras que están sendo, pois, servíndonos para estas casetiñas dos animais pequenos de Bacaloura, que esperamos que en breves, por ahora xa vedes que están sin tellado, sen porta, pero esperamos que en breves, pois, poder mudar a varios. Esta en concreto vai a ser a caseta dos patos. Das ocas, como vedes, é unha caseta amplia, a ver si podemos vela desde dentro tamén. Bueno, pois, pues aquí vedes con ventanas dobles para que non lles entre o frío. Bueno, tivemos moitísima sorte, moitísimas grazas, Rebeca. Así está quedando de ben. Ainda temos que pintar, de rematar os vallados, estamos esperando material, a parte do panel sándwich do tellado, pois estamos esperando máis vallado, porque se nos acabou, agora subiu un montón de prezo, e estamos buscando, pois, algúns que sexan máis asequibles. Por aquí abaixo está traballando o meu pai con Mario, colocando as fiestras. Esta vai a ser a caseta de quicos e de galiñas. Ali ao fondo, a que xa coñecíades, a ver se nos deixa o sol, esa dai vai a ser a... para ali. Esa vai a ser a das coellas, que tamén ten a fiesta, solo falta colocar ya ahora os cristais, e eso, a mediados de mes chegarán tamén o panel sándwich para o tellado. Estamos traballando en máis casetas, estas non son as únicas. Estamos invertindo todos os cartos que temos en preparar estos terreos para que se poidan mudar as coellas, os quicos e as galiñas, os patos e os gansos, as pombas, preparando unha caseta de corentena que non sei se medio ambiente tela desde o momento un en que veñamos para aquí, para si calquera animal enferma, si hai calquera entrada dun animal novo, pois que poidan ter un lugar a onde ir. E preparando tamén a dos porcos. O que pasa é que os porcos igual vamos a tardar un poquinho máis porque nos piden moitos requerimentos para o tema dos vallados, especialmente polos porcos vietnamitas, que xa vos comentamos que temos todo este problema de que son unha especie invasora. Que a ver se si preparamos un vídeo en breve resumindo un pouco, porque nos está describindo un montón por casos de porcos vietnamitas, estamos vos explicando de un en un a todo o mundo a problemática que temos con eles, que teñen eles máis ben agora mesmo, os pobres. Entón, iso vai nos levar un poquinho máis de tempo, pero esperamos que nunhas semanas xa se poidan vir todos estes animais a vivir o novo terreno, poidan deixar o novo onde o están pasando realmente mal, porque as condicións non son nada boas. E ademais, pois, estamos desexando que veñan para aquí, para telos nos de man, porque ahora mismo, claro, temos os coidados cedidos ao voluntariado residente que o fai todo o mellor que pode, pero claro, non é o mesmo que estar con nós, que somos a súa familia e que os coñecemos e que sabemos pois interpretar cando un está mal, cando, bueno, temos moitísimas, moitísimas ganas, non vos podedes imaginar, de volver a ter a nosa familia connosco. E seguimos pelexando, o que pasa é que non nos dá para todo, temos as redes un poquinho abandonadas e deberíamos seguir estando aí pedindo eses 5.000 timers, porque seguimos sin ter os cartos necesarios para poder construir a nave grande onde van a vivir as ovellas, as cabras, os cabalos, burros, vacas e touros. É moi importante para nós traer a toda a nosa familia con nós. Ali están nunhas condicións horribles, xa vos digo, cada vez entra máis agua cando chove, menos mal que estamos tendo agora unhas semanas boas, porque cando chove cada vez entra máis agua polo tellado. O terreo está tan enlamado, que os animais que van cheos de lama, dende as patas, o sea, de verdade, é unha situación que queremos solucionar canto antes. Todas as persoas que son de Steamers do grupo de Salvar Santuario Bacaloura, que é onde queremos chegar a 5.000 Steamers e onde estamos esperando, pues, chegar a esa cantidade, porque sería unha cantidade máis ou menos que nos permitiría ir aforrando para poder, nun tempo prudencial, conseguir construir esa nave, que ten un custo de 75.000 euros, colgaremos os presupostos. Pois
veredes que non estamos retirando os cartos, vale, do grupo, porque estamos simplemente un grupo no que estamos aforrando, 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 aforrando. Canto máis xente se una, máis rápido faremos para conseguir esos 75.000 euros para construir a nave. O que ven sendo a base, iremos facendo unha obra por fases, e o que a base do terreno son uns 23.000 euros aproximadamente, non me quero equivocar, pero bueno, sobre 20.000 euros poñamos. Entonces, cando consigamos 20.000 euros, faremos a base e iremos facendo así. Logo, faremos a estructura, o tellado e logo xa por último as paredes, que son necesarias para poder mudar os animais, porque poderíamos traelos, pensaredes o mellor, pois sin ter as paredes e logo xa as faríamos, pero como necesitamos separar por especies, porque temos o problema das vacas, que a veces, sobre todo Elena, a veces é violenta co cas ovellas e tal e cual, e non queremos que ter máis mortes ni máis problemas deste tipo, pois temos que esperar a mudar os animais a cando se puidan facer esas divisións tamén e levantar esas paredes. Así que nada, que sentimos un montón non estar informando todo o que deberíamos. Temos aquí un problemón enorme, tamén vos vou ensinar. Abrimos as zanxas para poder facer o vallado, vallados seguros, ben enterrados, para que non entren depredadores e tal, e que nos atopamos que, claro, é unha finca super chea de auga, con manantial, con auga por todas partes, e abrir estas zanxas desviou o manantial, estáse desviando por aquí. Entonces, bueno, agora queremos facer outro desvío para poder meter as vallas, estamos esperando a que nos veña a máquina. Todo isto ten un custo enorme que se vai sumando, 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 pero bueno, por ahora estamos tirando dos cartos que temos aforrados, a campaña dun corazón para a vaca loura, dos eventos que vamos facendo, todo iso, estamos tirando desos cartos para poder ir subsanando todas estas cousas que nos van sucedendo día a día. Entón, en breve virá unha máquina que fará unha cousa increíble, que vai a ser desviar esta auga para que entre no que vai ser o estanque dos patos, porque en realidade non vai a ter auga estancada, sino que vai a ter auga fresca que circule constantemente de toda esta recollida de augas, e logo vai ir a parar a un curso de auga que hai máis abaixo. Entón, bueno, que estamos traballando arreo, de verdade, que non paramos e que seguimos necesitando moitísimo apoio, vale? Entonces, calquera idea que teñades para que podamos chegar a máis xente, para que podamos conseguir esos 5.000 timers ou doazóns tamén por outro lado, para que podamos seguir aforrando e continuar coas obras, lembramosvos que despois da nave, Medio Ambiente nos solicita facer moitas máis obras, vale? Por iso pedimos timers e non unha cantidade concreta, porque vamos a ter que facer, unha vez que fagamos, que traíamos os animais, vamos a ter que continuar facendo melloras, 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 que en principio nos pedía Medio Ambiente de entrada e que máis ou menos negociamos para poder irlas facendo pouco a pouco. Temos que facer un estercolero que vai a ser moi caro, porque ten que levar unhas paredes moi moi grosas para poder pues reter os xurros, ¿no?, do esterco, dos animais, etc. Bueno, unha serie de recollidas de augas sucias, tal, un montón de obras que van a requerir que ao longo dos próximos anos pues sigamos construindo, invertindo. En algún momento necesitaríamos un tractor, porque temos animais grandes, algúns xa están con problemas de mobilidade, pero bueno, por ahora é Pipi, que é unha porca de 200 kilos e a movemos como podemos, entre Mario e Maiseu, pero xa temos vivido que estar cunha vaca paralítica, etc. Son situacións complicadas para as quais nos viría moi ben un tractor. Tamén nos viría moi ben un tractor para poder aforrar no forraxe e poder coller alpacóns grandes que só se poden mover con tractor, que non se poden mover a man. Entón, de verdade, ese grupo é moi importante e vai nos a dar a vida, vai a dar unha seguridade ao santuario, vai a dar unha estabilidade e vai a dar unhas condicións que nos permitan ter os animais ben e que nos faciliten o traballo, porque que hai veces que é tan complicado. Este fin de semana vai a chegar un camión de palla de 550 alpacas e xa temos que pasar todo o día un montón de voluntariado solo movendo esas alpacas, cando iso cun tractor sería algo que faríamos nun momento e xa nos poderíamos centrar en seguir cuidando dos animais, que ao final é o noso objetivo. O sea que, de verdade, que vos animo un montón a difundir moitísimo o noso grupo de teaming, a darnos ideas para chegar a máis xente, para alcanzar ese objetivo, porque é un objetivo indispensable para a supervivencia de Vaca Loura. Moitísimas grazas.